Para pim pam pum, franga na pucara para pim pam pam, frango na cupara, upa! Epa, familia! Moi bons días! Estou como unha auténtica tella. Vas a saber por qué. Porque teño aí unha historia. Non sei que vos pasa a vos, a veces, se vos meten algunha canción, algún ritmo no miolo e non podedes parar de cantalo. Así o que che teño. Xa verás por qué. Teño unha receita, vale, moi bons días a todos, que vos vai encantar. A ver, unha receita así como medio ancestral, porque é como un guisote que se fai no forno, que para apurar vou facer un par de trucos, pero que é impresionante. Polo na cazola de barro. Xa verás, en portugués brasileño é frango na pucara. Non sei por que se me meteu na cabeza. Frango na cupara que tapum pam pum. E vou inventando historias como sempre. Veña que vos presento os ingredientes e imos facer a receita xa de xa, porque eu empezo a ter fame. Por aquí, un pouquichiño de bacon, vale? Podría ser entreteto, ben finiño e tal, para darlle así un toque afumado. A ver que nos di a nosa nutricionista Lidia. Temos tamén tomates, cebolas, algo de perexil, uns allos, un pouquichiño de mostaza. Temos por aquí un par de viños e un pouco de coñac para darlle tamén toques de todos os lados. O coñac, sabedes o que facemos, e cos viños é para integrar tamén e falar un pouco dos seus sabores. Por suposto, un par de pementos, e, como non, un pouquichiño dese polo. Non me falte a historia, elegante. Cachis na mar. Mira, sabes o que estou así mirando? Bueno, primeiro, bons días, Non teño pinta de cociñar, verdad? Non ten pinta ninguna de cociñeira. Mais ben, se pos unha fusta na mao e empezas a facer así, plim, plam, plum... Ai, eso vaime máis. Ah, xa sei eu. Escoita, sí, di que non. Pensa, e mete a fusta na man e empeza a mallar na xa. Vou así como un soldado, macho. Ollo que a cociña por agora é miña, Os consellos nutricionais son de Lidia, pero a cociña por agora é da miña. Que che parece toda esa historia, Lidia? Como vai a historia? Como... Bueno. Oxe, polo ao barro, É como unha receita así medio portuguesa tal, pero é unha receita que na miña casa facíase parecida, igual os licores non e tal, pero ou a mostaza, que miña nai non era moito de mostaza, pero sí que é o mítico guisote que eu vou apurar un pouco na tixola, ahora falaremos deso, pero a nivel nutricional con esas verduriñas e con eso tal parece un pouco ben. Así igual isto non che gusta moito, pero que pensas que pode salir daqui? Bueno, o ingrediente principal é o polo, non? Ingrediente principal, o polo. Traemos pa aquí xa, veña. Que ti falas eu cociño. Dentro das carnes, vamos a priorizar o polo, porque a carne máis magra, as carnes de ave, o polo, pavo, coello, son as carnes a priorizar, carnes brancas, non? Que non van a perxudicar de cara ao colesterol, non? Vale, iso en plan, quer decir, coello, que dixemos agora, pavo, tal, que tamén falamos o polo, tal, un pouco de tenreira, un pouco de cocho, este tipo de cousa que tal. Hai que priorizar a tal. Perfecto, entendín. Isto pode ser... Hai moita xente, sabes o que comen? Os do gimnasio. Os do gimnasio, bueno, arroz con pavo. Pero son moi aburridos. Arroz con pavo. Sempre a comer o mesmo. Arroz e polo. Hai infinidade de cousas que se poden comer. Vou vos confesar un segredo que non sabe nadie. Ven pa aquí, mira. O segredo é o seguinte. En Galicia, o xente do gimnasio ve o estache bo. E non comen o polo con arroz. Comen polo con verduras, comen polo non sei que... Hai moita cultura nesa historia, pero ese por Valencia, por aí que están todos mangañosos. Ti sabes que é o gimnasio de Galicia, non? O gimnasio do Sacho, non? Como? Do Sacho, das redes dos mariñeiros e tal. O monte, o mar, o traballo das materias primas, o sector, o noso. Vale, unha cousiña, que vou coller aquí? Vou coller un pouquichiño de aceite. Imos facer, o primeiro de todo é selar ese polo, vale? Porque vos decía fai un momento, vale, que unha das cosas máis importantes é que esta receita podese facer incluso pois, nas Azores e compañía, fanse moitas veces en historias como en enterradas, o mítico cocido nas Azores e tal. Hai cociós como moi lentas, podese xogar tamén ca temperatura dos fornos, 150 grados, 180, como queramos, pero moitas veces o que estamos na casa intentando, que estes son os trucos que sempre me decides na rúa, que vos gustan un montón, é como podo facer esa receita para que máis ou menos este así de boa, pero que non leve 4 ou 5 horas no forno, vale? Pois moitas veces
depuramos un pouquichiño nunha tixola e, ao final de todo, damos a primeira cocción, acabamos no forno para que eso sí que esos sabores empecen a xuntar uns con outros. A min pareceme super interesante. Polo tanto, o que vou facer xa é con este polo e un chisquiño de lume, non sei por que non me fixeches caso, últimamente, desde que chegache a miña cociña, que pasou? Non fito po lume, non lle fago a miña loita que tiña sempre, vos sabedes do que estou falando, que facía así e miraba en... a veces non encende. Andas despistado? Non, esta amiga que teño que falar, como ti, teño que coller unha fusta. Tacatá! Vale, vamos a coller un pouquichiño de tal, o que fago é coller esta historia, esta fariña, e podes, sabes que facer? Que? Pelando, como sempre, hoxe vou darte traballo mentras falamos. Peladora, malladora desta cheo. Peladora, malladora, e vas mallar tamén hoxe, xa verás. Vale, pelamos as cebolas, pelamos as cebolas, vouche dar, sí, pelamos as cebolas, pelamos tamén eses allos, se queres vas metendo, non? O cunco para que vayas deixando unha cousa limpa aí e as nosos pa aí. Vale, nós o que facemos é un pouquichiño desta pementa, por exemplo, vale, imos relando. Non vou a empregar, creo que todo o polo, polo tanto vou facer unha cousa. Vamos facer antes tal. Vou ir metendo, dime, por favor. Ti lavas o polo? Nunca lavo polo. Vale, isto é unha cousa... Interésame a pregunta, sei por onde vas. Non lavo polo... non vou a explicar hoxe, por eso temos a Lidia. Non lavo polo. Polo tema das bacterias. Explícao ti ben, porque seguramente é o tal. Como é a historia exactamente? Correcto. Mira que a nivel xeral, en seguridade alimentaria, sempre facemos fincapé, no? En lavar as verduras correctamente, as froitas... Bueno, o polo cru, mellor non lavalo, no? Por que? Porque ten moitas veces unha bacteria que se chama Campylobacter, e lavando debaixo do grifo podemos esparcir esa bacteria que pode contaminar pois a táboa, pode contaminar o coitelo, a nosa pila, o fregadeiro, tal, todo isto, exactamente. Podendo producir unha toxinfección alimentaria, porque dice así, toxinfección alimentaria, non intoxicación, que sempre os medios dice intoxicación, eu diría intoxicación, vale, perfecto. Váleme que tamén seguimos aprendendo nesas historias. Polo tanto, facío ben, non lavar. Vale, perfecto. Ademais, agora vai coller ben de calorciño, e aquí xa metemos tal. Por certo, unha cousa que sempre digo, e tal, que tamén hai unha cousa importante. Eu, neste caso, é un poliño destes que andan por aí, moito mellor dos que corren, nadan, como digo eu, fan de todo, picotean, nos vermes, nas miñocas, nas historias, están facendo deporte, que é moi importante, e se ten algunha plumiña, algunha historia tal, eu sempre cun sopletiño vou nas limpando, que parece interesante. E te soplete na casa? Eu teño un sopletiño pequeno, home, claro. A xente vai comprando, os gifs. A ver, un máis, veña, este cachiño máis. Veña co voto. Eu creo que nas cociñas normais non temos soplete. Sí, pois... E porque eres moi pro. Vouche dicir unha cousa. Mira, vou meter isto un segundiño no frigorífico. Vai seguindo pelando eso aí, que este xa non preciso, e vai quedando un anaquiño aí. Perfecto. Estabas a falar de que son moi pro. Bueno, eu non sei se diría moi pro, moita historia, unha relada desa pementa por aquí, pero sí que é certo que cada vez a xente, inda que non, da que penses que non, a xente cada vez ten máis historias na casa, máis gaches. Eu son desas, Dentro Ten pouco xa non cabe ninguén na cociña. afiadores, robots, linguas, diferentes tapas de non sei que, para cortar, tal, contame. Teño un molde para facer ovos con cara de gato. Vale, pero entonces di que non. E o pro son eu, o pro. Eu son pro gatos, tamén. Pro gatos, pro cas, pro animales que gustame moito. Inda que non os saibades, non teño cadelos porque mentras non teña unha casa non vou telo, que non son dos que penso. Un cadelo nunha casa aí encerradiño, xa estará algún, ti non sabes o que dis. Claro, pero podes ter outra bonitos que son. Sí, hombre, eu teño unha mascota. Non teño, é certo que non. Tiven peixes. De pequeno, escoita, de pequeno, e vos tritós, e tiña tritós na casa. Miña nai, bueno, con moito me verdade, dicía, estás tolo, vas boba, pues, mira, o que facemos nós é ir metendo esa primeira sableada importante de tostada, compañeiros. Isto é unha cosa moi importante que me interesa. Ten cuidado con eso que a veces, verdad, cargas o diaño, as tixolas. Mira, esta pel, ese crocante, interesa moito sacar a min eses sabores. Nesta mesma texola, nesta mesma historia, imos darlle un toqueciño ás verduras. Ese toqueciño vai ser moi interesante, deixademe un segundo. Por aquí vou coller xa esta, que é unha liada excepcional, esta historia, vale. Porque as verduras vou irnas facendo mentras está esa historia unha vez máis aí. Ala, garfos xa para aquí. Primeira tostada ben posta aí, lume abaixiño, teño cebolas, teño allos, perfecto. Mirade,
Hoxe, por riba de todo, déxame pa aquí un segundinho, sí, que vou facendo algunhas historias, vou metendo tamén. Vale, como mola ter axudante para estas movidas. Vouna facer así, mirade, uns cuartiños, algunha romperá, outra tal, que vayan facendo grandes, porque o ir ao forno despois quedo que quede medio enteira tamén. Entón, isto vai ser así. Se non emprego toda dunha baza e me queda algunha, non pasaría nada. Esta, por exemplo, que queda así a veces, mirade, hai veces que hai unha primeira capa que parece que está un pouco rezumenta, esta metémola po caldo, vale perfectamente, pero non a vou empregar aí, vale? É posible que, por exemplo, estivera pegada a porta da neveira, algunha historia, sabes, a unha parede da neveira e coller un pouquiño de humidade porque está fría demais ou calquer cousa. Non pasa nada, a cebola está ben, pero tal, vale. Despois, vamos metendo aquí isto. Vou no traendo porque vou tamén coller os tomates e vou nos cortar parecido. Pero quero que ti, despois, me fagas un machucado cun pouco de mostaza e eses allos que tes por aquí. Os allos, vas dar a min, eu vou facer machucado, este para ti. Culleradiña de mostaza, vale? Por aquí, así, cólleme por aí. Perfecto. Ábreme este chismirolo. Perfecto. Collemos así unha culleradiña desa mostaza e un par de allos. Un chisco de sal que facemos sempre, deixame deixar por aí. Un chisquiño de sal. E vou quitar ese polo e empezar cas verduriñas eu. Veña. Vale, ti a machucar. Ala, traballo pa Lidia. Cousas que estaba tamén eu a pensar cando falabas un pouco do polo, da seguridade alimentaria, de toda esta historia que falamos e tal. A pel do polo. Que pasou, Capel? Está tan de moda agora a historia de que os antibióticos non sei que. Cuidado ca pel, cuidado co outro, cuidado con non sei que. A ver, a pel do polo, por favor. A pel do polo... Quítalle o medo á xente da casa, xa. Bueno, o único problema da pel do polo é o tema do colesterol, ¿no? Que a maior parte da graxa do polo está na pel. A nivel antibióticos, vamos a ver, en Europa a carne non contén antibióticos, e además xa fai moitos anos que isto está moi regulado, ¿no? O problema que hai é un problema diferente, non? Que ten relación cos antibióticos, pero non é que na carne haxa antibióticos, sino que estamos creando unha resistencia aos antibióticos, é dicir, polas malas prácticas que se facían antes na gandeiría intensiva, non por o mal uso de antibióticos, se xeraron bacterias resistentes aos antibióticos. Quere dicir que é máis difícil controlar as infeccións porque xa os antibióticos xa non fan o mesmo efecto. Pero non é que comamos antibióticos na carne en Europa. De feito, nos últimos revisións que se fixeron sobre este tema, analizanse mostras, non? Para ver se realmente cumplen a normativa. Só o 0,17% das mostras superaban, incumplían, digamos, as recomendacións, o regulamento sobre o uso de antibióticos. 0,17%. Non existe. Eso cando... O máis baixo dos últimos anos, quero dicir, que cada vez é máis seguro, non? Cada vez temos máis medo, pero cada vez é máis seguro comer. Claro, sabes unha cousa, cada vez temos máis medo porque empezamos a escoitar miles de cousas, que é unha cousa que eu creo que non é moi interesante moitas veces, aí o deixo, e digo en serio totalmente, vale? Vou cortar o tomate desta maneira, mirade, como tamén vamos facendo esta historia, que hai que ler e escoitar cousas con certa evidencia científica. Se, por favor, empezamos a ler o que di o veciño, o que dixo outro, o que de repente se volveu e tal. Nós traemos ao Stachevo unha nutricionista, non traemos a alguén que sabe un pouco e a di e tal, non. As cousas estudianse, macho. Sabes que pasa, claro, temos un problema cas redes sociais moi grande, non? Sí, claro, home. Porque nos amosa só as publicacións que chaman a atención. E non chama a atención dicir, mira, o tomate é bo para a saúde porque ten fibra. Non, chama a atención, carne ten antibióticos. Bueno, eso é sempre as noticias sensacionalistas, non? Que falan en negativo, este alimento produce cancro, este non sei que, pois eso é o que se difunde, non? Ao final é o que nos chega. Totalmente. Bueno, a ver, eu entendo, porque ti ao final estás lendo historias e dis, isto como vai? Isto mete cancro, non mete... Tes medo porque a xente do alrededor tamén vai collendo cousas, pero ao final un pouco tamén creo que é empregar o sentido común. Aquí no Stachevo hai sentido común e nas casas espero que tamén. Aí eu sei que sí. Home, algún da casa bastante máis que a min, porque é un sentido común así, de vez en cando. Vale, mira, teño isto por aquí. A ceboliña que se empeza a facer, vale? Está como un pouco tal. Saltou, mira, estas cousas son cousas do directo e cousas que poden pasar nunha cociña. Que non? Quen non queima un pouco ou tal, ou quen non tal? Pois a veces pasa. Nós dámoslle unha lavazada a esta historia. Mira, o que acabo de dicir. Vamos coller con garfo. Collemos esa que está aí, temos a cociña limpa e non pasa nada.
Isto a miña avoa díxome sempre, ten todo limpo para que cando caia unha cousa ao chao, poda recoller e meter no gondullo. Vale, mirade, aquí, os tomatiños grandiños, vale? Eso machucadiño, perfecto. Para ir facendo historias, e o que imos facer nós de primeiras é xa darlle unha pequena batida a isto. Mira como vai facendo, vamos collendo... Oh, isto é maravilla, isto é maravilla. E o que teño aquí é unha cousa tal como esta. Isto imos poñendo por aquí, vale? Collemos esta historia así desta maneira e teño o polo aí. Frango na pucara, na chisma de barro. Aí está a chismiña de barro. É preciso, eso sí, un pimentiño por aquí, que vou levar esta codia e dame outro, por favor. Veña, vou coller agora estes cachiños, deixo isto por aí, deixame un segundo, que parezco parván que collín isto e ainda vou a precisar, e voulle meter un chisquiño de pemento, non que non teño moita presa tampouco por botar aí, porque isto no forno despois gústame como carameliza, vale? Acordadevos que isto vai ir ao forno e un anaquiño. O que vamos facer nós é agora botarlle un chisquiño, xa veredes. Agora ven a música. E a ti tamén. Ten cuidado, porque vai un momento, estabas apartando e xa verás como vas a apartar agora. Na casa todo o mundo sabe o que vai pasar. Mirade, mirade, mirade como vai, como canta Carolina. Isto, así, irregular, grandes, que moitas veces, como é o corte? Este non é brunoise, non é, como se chaman algún, nin sifonade, que falamos outro día del, nin é tampouco mirepoix, nin xuliana, nin tal. É o corte freestyle. Freestyle total, aí está, aí o tes. Pos por aí un pouquiño, imos metendo un chisquiño de calor, imos facendo a nosa historia que é mover esa verdura. Se temos un cun cunha tixola máis grande non pasaba nada. Hai que ter forza, hai que meter historia. Agora mira o que mo facemos. Temos ali, cólleme o cuñá. Vale, o cuñá é este. Mira, eu de alcohol non controlo, Estás moi metida, vale, mira, isto para aquí. Limpo un pouco por aquí e o que vou facer eu, os viños van quedar xa para facer o noso caldiño con todo o que temos, que estamos a piques de acabar. E facemos unha cousa tal que así. Mira agora, mira agora, mira agora. ¡Epa! ¡Epa! ¡Vamos! Eu sempre cando pasa así unha historia destas aquí na casa e tal, digo, sapos e bruxas, coruxas. Teño todo, así que ten cuidado. Ten cuidado, Lidia, que empezo con esta historia, boto un meijallo, é un medio meigo, Medio meigo e tal, vale, suficiente. Damos ese toque de sabor, vale, a toda esta verduriña. E o que facemos agora é deixar que se faga 4 ou 5 minutiños máis, vale? Tranquilamente aquí, e imos facendo unha historia. Mentres tanto, que a ver que che parece, que eu sei que me vas falar ahora que tal, de tal. Mira, vou ir metendo isto, que ten un pelexiño, se me axudas, non, vou ter que facelo eu. Vamos facer unha cousa, voulle quitar os pelexos estes que non me gustan así medio xelatinosos a este bacon, vamos quitando estes que vai directamente para outro cunco. Isto non vai pos caldos, E o que facemos, nada, un chisquilichasqui, meterlle un par de viaxes a esta verduriña, facendo isto con estos pelexos para meter aí e acabar no forno. 4 ou 5 minutos, non máis, vale? Esperadme aí. Pois veña, que vamos poñer o forno xa nas súas funcións de cocción. Vamos a meter calor convencional, é o que pon aquí, por arriba e por embaixo, vale? Que se reparta ben. E, por suposto, 185 graus, que deso imos falar agora mesmo. A ver, o tema dos graus, o tema da historia que falaba antes. Baixa cocción, tranquiliña, menos tranquila, un bo arrebato de calor, como facemos esta historia? Pois mira, o máis importante é saber que o forno que tes na casa, así que hai que levarse ben con el. Eso é importantísimo. Levarse ben co forno da casa, ti? A min sí. Vale, pois é importante porque as coccións de forno eu aproveito para facer moitísimas cosas moitas veces, deshidratar igual unha historia, ao principio, co calor residual, os propios froitos secos, meterlle unha tostada. É sempre cheo. Exactamente. Sempre cheo para aproveitar. Aproveitando cousas e tal. E o que facemos aquí é apagar estas verduras que xa teñen a súa historia. Mira, ti sabes que a veces parece que son que lle dou o drinking, pero non lle dou o drinking, en serio. Imagínate se lle das. En plan, imagínate se lle dera o drinking, pero o toque de coñá que lle botamos aquí, encántame ese cheiro, cando empeza a sacar esos fumes e tal, e vai apurándose parte dese alcohol e tal,
vai sacando uns toqueciños que me encantan. Vale, pois o que contaba do forno. Neste caso, eu vou meter agora, como xa ten unha empuxada por a nosa parte dentro da cociña, a 185 grados os primeiros 15-20 minutos, despois imos deixar tranquilizado a 150 graus para que se vaya facendo pouco a pouco. É posible que se o teu forno ten moita forza pola parte de arriba, Lidia, isto escoita a ti tamén, que é moi importante, a veces non sabemos como facemos, é botarlle un pouco de papel de aluminio por riba, ou ter unha tapiña, vale? Por qué? Porque se empeza a quemar por riba, pero queremos que se quede cocendo, poño ese papel de aluminio por riba e Santas Pascuas. Temos o noso historia ben perfectamente que non se queime tal, porque queremos tostalo ou torralo, pero ao final de todo, ca función grilo con calquera historia, vamos a meter. E ademais, como me fixeche un machucado dese allo con esa, non me sei o nombre, da mostaza, vale, vai quedar increíblemente saborido. O que fago eu aquí é directamente, mentres vai quecendo ese forno, é facer unha historia tal que así que cubrir unha camiña, vale? Unha camiña que lle vai dar un toqueciño de graxa, de afumado, de saborciño, de tal que sei que é evitable, sí, isto xa xo digo eu, o prato vai a estar exactamente igual. Terá algún matiz diferente porque lle pose esta historia? Sí, terá algún matiz diferente, evidente. Pois igual que se botas marmelada vai ser un pouco diferente, pero a min neste caso, bueno, é unha boa ración, aquí van comer fácil 5 ou 6 personiñas, se despois meteslle unha chisma destes, un chisquiño de bacon, tampouco pasa nada, verdad? A ver, xa sabes que aquí non demonizamos o consumo de ningún alimento. Outra cousa é ser conscientes do que facemos, tamén cada quen ten os seus problemas, ca alimentación, ca saúde. Eso é certo. E ten que vixilar máis unhas cousas ou outras, claro. Vale, pero sabes que non prohibimos nada. Perfecto, non se prohíbe, sempre moderación, e agora, con eso aquí, enmacanado, vale? Vou facer unha historia, que é botar as verduras aquí. Mirade que fácil é esta historia. Que ten uns xuguiños, que ten uns zumos e tal. Si, teno. E agora colocarei. E sabedes que eu son, que xa mo dixo, xa mo tirou agora aquí a miña amiga. Ten que ser así ou así. Como un... Sí, son un pouco cuadrado. Que pasa? Algún problema? Son un pouco cuadrado, sí. Xa me vou acostumando. Veña, vamos pouco a pouco. Menos mal que metes aquí. Sí, bueno, dasme un pouco de freestyle, A mí encántame que estés aquí con nós, mira. Entonces, eu o que fago é darlle así un pouco de sentidiño a esta historia. Se queda algún pelexo como este, ábreme aí o lixo. Este podo quitalo, non pasa nada. E agora, vale, o que facemos é traballar un pouco nesta historia, dando sentido ao noso corpiño e a nosa receita e o noso polo en barro. Importante tamén que comentaba antes, o polo sempre ben feito, porque sí que a calor destrúe esas bacterias que falábamos ao principio. Vale, pois xa temos unha tal, acabamos sempre un polo ben feitiño, este vamos a quitalo porque son irmãos, vamos a poñer un pouco máis aquí para que non peleen. Isto ten unha pintaza, macho, non dixo nada, Está mal que o dixa, porque claro, como fago eu, que vas dicir ti que ten pintaza? Mira, isto tamén é importante. Agora, temos isto, perfectamente colleito. Podemos colocar un chisquiño, ese tomatiño por aí, vou quitar esa pel para que se vaya acabado de forrar. Despois colocarei tamén un par de pementos, xa veréis como vai quedar de ben rico. Estes zumes, neste caso, hoxe, nin os preciso. Poño por aquí e por aquí. Isto vai ir así, vale? Mira o que vou facer eu agora. Teño por aquí unha historia para acabar aquí mesmo. Para acabar de darlle un toqueciño final. Pero primeiro, pásame os licores eses. Pásame os licores que ides flipar. Vale, aquí, un pouco de caldo de verduras, un pouco de caldo de carne. Calquera historia, podería valer moitísimas delas, pero neste caso, esa cocción lenta, esa historia, meterlle un chisquiño deste Oporto. Vale, neste caso é un viño cun toque doce, que lle vai meter, home, frango na pucara, dar un pouco portugués, brasileño do Porto, tiñamos que traer algo, non? E un pouquichiño deste viño branco tamén, que neste caso vou no deixar así para que se acaba de facer tamén con tal, que precisa un pouco máis, pero eu creo que así hame de chegar. Dalle cor, dalle un pouco de sabor, despois un pouco de perexil por riba. E agora, isto que me fixo aquí a miña compañeira, é tan sinxelo como a pintar un pouquiño con ese allo e esa mostaza que sempre digo, sí. Vale, xa ten un pouco de salsa, tal, e isto tamén vai aportar sal, moito sabor, e ese allo acabará
pois de facer un pouco das súas. Así, neste caso, que non te queres botar desta maneira, que queres botar 4 ou 5 ollos polo medio, tamén podes. Acordadevos que a cociña é moi da túa maneira, Decía miña avoa, pois eu fago desta maneira, tamén sabe ben, a veces peleamos, Pero ti, por que faz esta historia así de tal? Home, pois hai que cambiar un pouco a boa, que pasa? E ademais que a mostaza de Dijon é unha salsa saudable, quero dicir, é interesante para darlle sabor a comida. Menos mal, viña, saca aí. Aumentar, sin empobrecer nutricionalmente o plato, quero dicir. Vale, parece perfecto. interesante. Mostaza de Dijon e allo, mira que sinxelo, sabes? Estamos metendo ben de categoría. Importante, isto deixo por aquí, ahora que me estás a falar disto, nós, na mitad da cocción e tal, podemos seguir pintando cun pouco que me queda aquí, as súas historias, podemos dar un pouco de volta o tal, pero a mí interesa agora que esa cocción de 20 minutos a 180 grados sea tranquilota, que lle meta, despois baixar un pouco e acabe de facer que ese polo, como dixo Lidia, estea ben feito e pouco máis. Así que, eu, arrimo, ven comigo, veña, acompáñame, porque nós, nun chisquilichasqui, que é simplemente xogar no forno e nas súas cousas, que xa está, mira como bota lume este forno, aí, que queza, e a currar, veña! Hoxe cociñamos polo ao barro. Comezamos alpementando os anacos de polo para selar cun chisco de aceite e reservar. Ao mesmo tempo que facemos un machucado cun dente de allo, mostaza e un chisco de sal coa axuda dun morteiro. Mentres, imos cortando as cebolas, un dente de allo, os pementos e os tomates cun chisco de coñac para dourar na mesma tixola uns minutos. Agora, collemos a nosa tarteira de barro para cubrir co bacon, colocando as verduras e o polo por riba que regaremos cos viños e untaremos co noso mallado para enfornar a 185 graus uns 40 minutos. Así que chama a familia e que comeza a papatoria! Menuda maravilla que temos aquí. Ollo con este polo e un par de verduras aí, con un par de sorpresas que tamén ten. Eses licores, ese coñá, esa historia. Pero o máis importante, collo que teñas na neveira, collo un bo polo, mételle unha fritura e pro forno. Un pouco de mostaza, un pouco de allo e a sorpresa máxima, un pouco de bacon por debaixo. E así, mira como escoito así facemos o polo no Estache Bo. Auriño!